É quen recolleu estes dous temas que acabamos de facer e despois recordamos o loro. Perfecto Feijóo era un musicólogo e un instrumentista e boticario tamén que fixo un disco hai 100 anos, o primeiro disco da música galega, e que no 1904, no 2004 encargaron ao Salón do Casal, meu pai e máis a min, que fixéramos un disco basado no seu repertorio. Estes temas recollémolos do seu repertorio e introducímolos no disco O Boticario e Gaiteiro, que a salida teñen mostras de Boticario e Gaiteiro e Lendas Douradas, e daí é onde ven ese tema. Vamos agora a facer un tema que cando yo enseñaba meu pai díxome: a ti quedouche tal vez a cabeciña a temblar. Vamos a ver. Tras de mí, sei que me estás buscando, tamén sei que tes o meu nome na lista dos que serán finados. Díxome un amigo meu que morreu un mes pasado, en un soño apareceu para darme o teu recado. A miña vida está nas túas mans, comigo fai algo original. Dende algún tempo atrás sinto a túa presenza, camiñando, facendo amor, comendo ou lendo a prensa. Vivo nun sin vivir, teño os días contados, a túa sombra sobre min amosa os meus pecados. Por ti bonita, como me fixo a Deus, e prega pra non te coñecer. Hai que di que unha muller non moi bella, tamén te veu no atardecer, e dixo coa boca chea: hoxe filla eu vou morrer. Xa chegou a miña hora, vestiuse ben e ceou, para logo finar na aurora. É un precedente da miña situación, sinceramente agardo o teu perdón. Seis tipos con 6 velas que visten sábanas brancas, nunca crin nesa historia que falaba da Santa Compañía, e agora están xusto aquí agardando con paciencia que remate a canción para verme baixo terra. Por ti bonita, como me fixo a Deus, e prega cada noite pra non te coñecer. A túa xustiza vai non ser iguais, es lista, é sempre puntual.